Penso que é muito importante falar de prevención. Cando falamos de prevención, ten que ser para todo o mundo igual, tanto a prevención primaria como a prevención secundaria. Tanto, non vou a falar solamente de Valença e de Tui, sino do norte de Portugal e de toda Galicia, que podemos traballar de forma conxunta para mellorar a saúde oral dos nosos doentes. O máis importante penso que é a educación. A educación dende os colexios, dende os colexios profesionais, dende as universidades, a educación dirixida non soamente aos doentes, senón tamén aos pais e as nais, porque eles son os que van educar aos nenos dende o principio. Polo tanto, penso que a educación ten que ser a base de tudo para finalizar sempre ca prevención.